Os ribeirenses poderán dar a benvida ao 2026 por todo o alto coa festa de fin de ano organizada polo Concello. Dará comezo a 1 da madrugada nunha carpa instalada na praza de Pontevedra. A animación musical correrá a cargo de Planet Disco Móvil. Imos organizar unha noite bella que xa se viña facendo tradicionalmente cunha carpa para ter en conta as inclemencias do tempo, para que a xente xoven e non tan xoven teña un sitio onde albergarse, e en esta carpa vamos a instalar un DJ, neste caso vai a ir da man de Planet Disco Móvil, que vai a ser o que amenice a partir da 1 da mañán do mércores, que xa é día 1 da noite do mércores para os xoves, para disfrute de todos os veciños e veciñas de Ribeira que se queiran achegar a esta carpa. As 3 concellerías que colaboran no evento, Cultura, Festexos e Xuventude, buscan ofrecer unha proposta de lecer para todas as cidades, evitando que os veciños teñan que desplazarse e poidan festexar o fin de ano no municipio. Este ano foi organizado polas tres áreas este evento. Querse dicir que estamos traballando este equipo de goberno para que non se perdan estas festas que se están facendo de cada ano. Este ano, este fin de ano novo, darlle o último coletazo o que é o 2025 e entrar no 2026 cun ano cheo de salud e de como non a nosa música dos nosos veciños, que ao mesmo tempo que é un veciño noso que desta discoteca móvil. Buscamos con este festexo final de ano que a xuventude, no meu caso a área que represento, escolla a Ribeira para despedir o ano e que non busque alternativas, porque o fin que buscamos con todo isto é que Ribeira teña un ocio nocturno e diurno para que os nosos veciños escollan quedarse, neste caso despidan o ano xuntos, sen ter que buscar outras alternativas,